Neste inicio do ano castelao, queremos anunciar que imos levar ao Parlamento unha iniciativa para que se recoñeza de maneira oficial e legal a Castelao como primeiro presidente de Galiza. Trátase de rescatar a nosa memoria democrática, facer xustiza e recoñecer que o primeiro presidente deste país por dereito propio foi Alfonso Daniel Rodríguez Castelao desde o exilio. Un recoñecemento que ten que ser tamén estudado nos centros de ensino deste país, porque as novas xeracións de galegos e galegas teñen que coñecer a inmenso labor de Castelao, ese Castelao que traballou e soñou polo seu futuro cos pés na terra, convencido de que o verdadeiro heroísmo consiste trocar os ancellos en realidade e as ideas en feitos. Por todo isto e moito máis, Castelao continúa a ser fonte de inspiración imprescindible, exemplo de compromiso e loita e trave fundamental para un BNG herdeiro dos homes e mulleres que, canda el, loitaron por unha Galiza orgullosa e libre.